Galicia por diante, con Kiko Novoa, na Radio Galega. Conchi, de pequena, quería ser profesora ou xornalista, e tampouco nos extraña, porque explica todo fantásticamente e tamén unha sensacional divulgadora. O que pasa é que esta nena que ia para mestra ou xornalista, aos 12 anos, sufriu unha depresión, unha anorexia nerviosa que lle puxo o mundo patas arriba. Foron 8 anos eternos onde a saúde e todo o que tiña relación coa comida capitalizaron toda a súa vida. Pero esta coruñesa fixo do sufrimento unha aprendizaxe e completou os seus estudos de nutrición humana e dietética na Universidade de Santiago. Foi só o inicio dunha vida entregada a divulgar os trastornos alimentarios e facelo dun xeito asumible e pedagóxico. Conchi Fernández, benvido a Galicia por diante, bos días. Moitas grazas. Hoxe teñe cita con Conchi en Santiago, na Casa do Libro, a 7 da tarde, onde presentará o último traballo que temos aquí na mesa, Sobrevivir a mí, vivir conmigo, editado en Oberón. Conchi, o libro publicouse agora, pero comezouse a escribir hai tempo, hai 10 anos. O libro consta tanto dunha parte en prosa, que é basicamente toda a divulgación tanto da miña experiencia persoal como sobre todo moita divulgación para axudar a entender e sanar os trastornos da conducta alimentaria, pero hai unha parte que é que cada capítulo se inicia cun poema. Esos poemas foron escritos hai uns 10 anos aproximadamente, que foi cando eu enfermei, porque para min escribir empezou sendo esa terapia nesos momentos, e a través da poesía érame moito máis doado poñer por palabras o que me costaba decir de outra forma. Este libro ten moito de lírica tamén. Sí. Precisamente por iso, e tamén polas cousas que contas dentro do libro. Sí, é unha mezcla entre divulgación e a vez tamén pois ten o seu punto de literatura. As metáforas é algo que a min, xa digo, acompañaronme desde sempre, tanto como terapia, como forma de entender tamén o mundo e de entender eu as cousas. A min gustame moito aprender, e cando me poño a aprender algo, no momento no que son capaz de entendelo e de crear unha metáfora para poder explicalo, nese momento sei que o puiden entender. Entonces, o libro está en unha mezcla entre ciencia, experiencia persoal, literatura. É un libro complexo de definir. Pero é moi rechamante que incluso de anorexia se poida facer poesía. Sí, porque bueno, ten moi pouco de lírica, anorexia, non? Sí, a verdade é que a anorexia é unha enfermedade moi dura, moi difícil de entender, incluso cando a estás pasando, e precisamente é que ao final son moitos sentimentos que tampouco logras entender, pero por eso é tan difícil falar deles ao mellor en prosa, pero en cambio cando te metes a falar desos sentimentos en poesía, inda que non os entendes, eres capaz de deixalos salir. E por eso a poesía nesos momentos foi algo que me axudou moito. Aí quedaron esas poesías hasta que cando me puxen a estudiar o máster en trastornos da conducta alimentaria, pois decidín botarlles un ollo a todo ese pasado, e ao lelas foi como que definen moi ben o que nese momento non sabía definir. Empecemos polo título, Sobrevivir a mí, vivir conmigo, que tamén un xeito xa de anticipar o lector o que imos a topar, non? Esa experiencia persoal, sublimar todo o que viviches durante tanto tempo. Eras supernova, non? Con 12 anos. Sí, empecé moi nova. E unha dase conta, Malia, esa idade de 12 anos, que algo está pasando? Cando te das conta? Pois no meu caso foi bastante complicado, porque a cousa non empezou cunha anorexia, senón que empezou cunha depresión. De feito, moitas veces digo que o diagnóstico da anorexia chegoume antes de que me chegase a anorexia, porque, claro, unha depresión nunha nena de 12 anos que aparentemente tiña amigos, tiña boas notas, era algo moi difícil de entender. A min mesma era algo que me frustraba moito, porque eu sentíame mal e a vez sentíame culpable por sentirme mal, porque aparentemente tiña todo para estar ben. Entonces aí empezou a depresión. A depresión levoume a unha perda de apetito, a empezar a perder peso, e claro, aparentemente o diagnóstico era anorexia nerviosa, porque todo se centrou nesa perda de peso. Eu nese momento non tiña anorexia, pero a ver que todo se centraba na perda de peso, eu sentíme
conto no libro, pois un pouco como que o único que importaba era que eu comera. Eu non tiña motivos para vivir, non os encontraba, e todo se centraba en que comera. Entonces empezou un pouco como unha rebelión de se o único que importa, pois non vou comer. E claro, os trastornos da conducta alimentaria son algo moi complexo, pode empezar por moitas cousas, sempre pensamos que é pola presión estética, pola delgadez, que eso é certo, é algo que a día de hoxe está moi presente e fomenta e precipita moitos casos, pero non é a única explicación. No meu caso, esa restricción de enerxía, esa empezar a perder peso, ese medo que lle empecé a coller a comer, pois, e ademais, xunto con que non comer, nun momento no que na miña vida non había obxectivos e que empezou casi como un xogo. Parecía hasta casi divertido toda a miña creatividade, todo convertir eso como o xogo, o obxectivo de cada día era comer o menos posible. E o pouco que comías intentar sacalo para fora. Eu nunca cheguei nos momentos iniciais a ter síntomas de purga, pero podríase haber dado tamén. O caso é que un corpo malnutrido, un cerebro malnutrido, pois tamén se activa esa resposta da anorexia, porque é unha enfermedade moito máis complexa. Non é unha simple negación a comer. É algo que está moito máis enraizado, que se sinte de verdade, con medo, incluso, por exemplo, o movemento compulsivo que tende a aparecer tamén nestos trastornos non é un mero voume mover para gastar máis enerxía, senón que é algo que se sinte incluso como moito máis instintivo. A día de hoxe os nenos pois cada vez saben antes o que son as calorías, porque por desgraza estámonos centrando moitísimo en confundir a saúde coa perda de peso e con un ideal estético. É certo, estás saudable ou estás iniciándote polos vosas hábitos de consumo de saúde cando perdes peso, non? Necesitas baixar peso. Iso parece que é o gran obxectivo para estar san. A día de hoxe estámonos confundindo moitísimo aí e os nenos cada vez entonces antes están aprendendo sobre calorías, estamos reducindo a nutrición, alimentos bons, alimentos malos, pero eu teño que dicir que cando eu enfermei non coñecía o que eran as calorías. Crecí nunha familia e recibí unha educación que para nada estaba centrada nos ideais estéticos. Póñome moitas veces como exemplo de nena que tiña unha relación exemplar coa comida. E ainda así, acabei con anorexia. No, por iso que son trastornos mentais dos que non se fala apenas, e o que se fala perpetúa unha visión demasiado reducionista, demasiado incluso estigmatizante. Entonces moitas veces non se corresponde coa realidade, fai incluso máis difícil que as persoas que o sufran pidan e encontren axuda. Moi importante o que contas, Conchi, sobre depresión con 12 anos, cando é imposible a un maior pensar o que ti dis, non? Que un rapaz de 12 anos pode estar deprimido. Que o que te sé que sair e xogar, pásalo ben, telo todo, tela play, tes colegas, podes sair, tes horarios de entrada e saída ilimitados. Como vas a estar deprimida con 12 anos? Iso é imposible. Sí. Ademais, pois claro, eu ademais tamén era unha nena que dende sempre tiña un mundo interior que me costaba abrilo. Eu de portas afora estaba sempre sonreínte, parece que non tiña preocupacións, pero por dentro era unha nena moi sensible, era unha nena que era madura para a miña idade, pero á vez que tiña moito medo a crecer, porque claro, se eu xa tiña as miñas preocupacións e a miña madurez, pois vía que crecer consistía en aumentar toda esa parte de preocupacións e de responsabilidades, e tiña moito medo. Ás veces tamén me vía diferente aos meus compañeiros, nesa parte que eu era máis reflexiva, máis sensible. A min, por exemplo, ir ao colexio encantábame, e gustábame aprender. Para min, que un día faltase un profesor, pois, jolín, que fastidio. E que me puxeran deberes de facer unha redacción, por exemplo, co que a min me gustaba escribir e que a min gustábame. Entonces, sentíame diferente e con medo a crecer. E todo iso, que parece incomprensible, pois ás veces os nenos tamén é necesario que os escoitemos sen xuzgalos, porque dentro dese corpo pequeniño pode haber moitas cousas que inda que pensemos que non as entenden, son capaces de... Por eso,
é outra barrera que tamén temos que romper un poquinho como sociedade. Entre a lírica que descubrimos neste libro que chega ao corazón e tamén á cabeza, Sobrevivir a mí, vivir comigo, de Conchi Fernández, hai unha conversa moi interesante entre ti, a túa nai, a túa ínsula, a túa amígdala, a corteza prefrontal. Todo isto pasa nunha cabeza de 12 anos tamén. Sí. Lo que contabas. Ese cerebro é certo que se está desarrollando, pero eso non significa que sexa unha cousa simple que non este funcionando. No meu caso pasou aos 12 anos, pero pode pasar aos 30, pode pasar aos 40. E sí que para escribir o libro, sí que esa parte de mentras eu estudiaba o máster, eso tan característico en min de que me encanta aprender e de que cando estou aprendendo algo busco ampliar esa información e busco entender o que é arredor, xa desde sempre. Por exemplo, no colexio, na clase de matemáticas poñenche diante unha ecuación e supónse que o que tens que aprender é memorizar esa ecuación. Bueno, sí, bueno. Eu chegaba á miña casa e o que facía era poñame a buscar en internet, en donde fose, o porqué desa ecuación. Eu para entender esa ecuación necesitaba entender o que había arredor. E non che valía con aprobar que isto en matemáticas é un xusto necesario. Querías algo máis. Encantaba entender, aprender, é algo que a min encheme moito. Entonces, mentras estudiaba máster, pois sí que me puxen a ler todo o que había arredor e aí cheguei a entender moito mellor o meu cerebro nesos 12 anos, o que estaba pasando coa enfermidade. Eso pasou tamén por aprender e ler de neurociencia e despois pois plasmala da forma na que puidese ser entendible sin saber de neurociencia. E un dos exemplos é esa conversación que hai aí entre a miña ínsula, a miña corteza prefrontal, a miña nai por un lado, o núcleo accumbens polo outro, esa mistura que saliu aí. Espero que lograse entenderse porque era o obxectivo. Sí, entendeuse. E dentro dunha contorna cunha rapaza con trastornos de conduta alimentaria, cal é o papel dos pais e a túa relación con eles, non? Porque incluso falas no libro de que acabas reprochándole, non? De que se están desatendendo de ti, dis. Sí, eso foi o que eu sentín no momento no que os meus pais buscaron axuda e acabei entrando nun centro de día. Ti víchelo incluso como un xeito que tiñan os teus pais de lavarse as mans, así dis, ademais, desatenderse de ti para que outros ocupase destas cositas. Nese momento eu vino así. Claro. Ahora mismo, obviamente, non o vexo así. Cal é o papel dos pais? Pois o papel dos pais é ser pais, non é ser terapeutas. Por eso, precisamente, meus pais fixeron tan ben en buscar esa axuda. Os pais, os amigos, as parellas teñen que seguir sendo pais, amigos, parellas, porque o trastorno da conducta alimentaria xa lle rouba demasiada vida á persoa, xa alonxa do que é a normalidade. Entonces necesitamos manter pilares que manteñan anclada a persoa a que é a súa vida. Ponos un exemplo, a que te refires con isto? Por que os pais dis que teñen que ser pais e non terapeutas? Pois, por exemplo, unha nena que ten un trastorno da conducta alimentaria que está traballando cun equipo xa de profesionais que a estén axudando, pero entonces chega a casa, chega a hora da comida e pois a nai, en lugar de simplemente acatar as instruccións ou os consellos que deran esos profesionais e que esos profesionais traballaron coa nena, que a nena sabe o que ten que facer e enfrentarse, pois a nai quere durante esa comida que a nena lle fale das súas dificultades que está tendo nese momento. Colócala no diván, non? Exacto. E, ademais, encher pois esa parte con, ao mellor, consellos propios, sen chegar a entender de toda a enfermedade, que ao mellor chocan cos que deu a terapeuta. Entón, en lugar de axudar a esa nena, pois está ao mellor facendo máis difícil o momento, cando ao mellor o que necesita é ao mellor normalizar esa comida que está tendo na casa coa súa nai e falar ao mellor do que fixo no colexio. Saber que o trastorno da conducta alimentaria non lle roubou o resto da súa vida, que nunha amiga sigue tendo unha amiga coa que, sí, se ela quere pode falar das dificultades que está pasando, pero se non quere falalas nese momento sigue tendo a súa amiga para falar do que falaban antes. ¿No? Conchi, contas tamén no libro que o proceso lóxicamente é duro, falas incluso de soltar o mapa, mirar a fronte, mirar a brúxula, de seguir os teus propios pasos. Ti que lle dirías a unha
a unha nena, unha rapaza que lle acaban de diagnosticar anorexia, trastornos alimentarios, que non sabe moi ben o que está pasando, que estigmatiza moito, que ten medo a que se saiba. Por onde empezar? Pois o primeiro, sí que é certo que a enfermidade é bastante complexa porque nunha etapa inicial é unha enfermidade egosintónica, o que quere decir que os síntomas percíbense como beneficiosos, non? Consta dunha etapa bastante inicial de negación da enfermidade, na que outros ao millor son os que están notando que fas cousas raras coa comida, que ao millor perdiche moito peso en pouco tempo, pero ti estás nun momento de negación, de decir, pois eu síntome mellor que nunca, ahora mismo é cando estou facendo as cousas ben. Entón, pasada esa etapa inicial na que xa te empezas a dar conta de que ao mellor isto está tendo consecuencias que me fan sufrir máis ou que pode ser peligroso, ou incluso que o que nun momento me deu sensación de control, ahora noto que se me foi das más e que xa non son eu a que toma as decisións. Nese momento sí que animo a pedir axuda. Pedir axuda cunha persoa na que ti tes confianza, por suposto a túa familia ou os amigos, pero sobre todo pedir axuda profesional, nun profesional que este especializado en trastornos da conducta alimentaria. Porque algo que tamén aproveito moito para decir sempre que teño unha oportunidade de divulgar en algún lado é que así como en medicina temos diferentes especialidades e a ti non se te ocurre ir ao cardiólogo por un problema do riñón, dentro da nutrición, inda que non hai especializacións regladas, na carreira non se ensina sobre trastornos da conducta alimentaria. E a alimentación comprende a conducta, mentras que a nutrición céntrase máis nos nutrientes, nas necesidades do corpo. Entonces, non todo nutricionista, por exemplo, está capacitado para saber atender ben un trastorno da conducta alimentaria. Por moi boa intención que teña, pode ser que sin querelo, chega a facer máis dano. Entonces, sí que buscar profesionais que estén especializados no campo e tamén asumir que recuperarse non vai ser doado. Porque hai recaídas tamén. Hai recaídas, hai que afrontar moitas cousas que son difíciles, pode ser un proceso largo, pero que merece a pena sin dudalo. E unha pode curarse completamente? Eu defendo que sí. Que a recuperación é posible no 100% dos casos, pero non se dá no 100% dos casos. É dicir, hai veces que é certo que o trastorno cronifica, xa sexa porque non se logrou recibir esa axuda ou incluso porque unha persoa non cree na recuperación e mantense nunha etapa na que chamamos cuasi recuperación, na que o trastorno, entre comillas, non te impide vivir, pero non estás vivindo, estás sobrevivindo, estás un pouco limitado. Hai cousas que non te permite facer, que non vives completamente, pero bueno, tampouco te mata, ¿no? Entonces, é fácil quedarse acomodado aí, por eso é tan importante tamén decir e repetir que a recuperación é posible, ¿no? Que non nos quedemos aí acomodados. Conchi, non sei se te manexas moito polo TikTok ou por Instagram, as redes sociais, pero ás veces arrepía, non? Efectivamente temos unha obsesión pola comida, aquí todo o mundo opina sobre a comida, sobre o que hai que facer, hai innumerables vídeos de como perder peso, como se todos necesitásemos perder peso, porque hai efectivamente xente que o necesita, pero hai outra xente que non. E ti pensas que sí, que tes que baixar peso porque che está dicindo un tipo no TikTok ou no Instagram. Sí, pero tampouco temos que ir directamente ás redes sociales, senón que entramos no supermercado e o etiquetado de moitos produtos. Eu, por exemplo, poño un exemplo no que a comida o que buscamos ao alimentarnos é obter enerxía, ¿no? Hasta aí, ás veces non o pensamos, pero no momento no que o pensamos é a resposta lóxica. Eu para comer busco obter enerxía. Sin embargo, eu vou ao supermercado ou collo calquer revista do supermercado e parece que o millor é o alimento que ten menos enerxía. Entonces, é un Estamos pouco... falando antes do gluten, de que non todo o mundo necesita tomar cousas sen gluten, só persoas celíacas con problemas, pero vemos a etiqueta de sin e xa decimos, isto ten que ser moi bo, porque non trae algo que seguramente é prexudicial para min. Exacto. Ten unha obsesión. Desde iso a expresións tan contidas como matar a fame. Por que quero matar a fame se a fame é unha resposta natural do meu corpo
para que lle dé o alimento que necesita para vivir, ¿no? Entonces, isto o que decíamos antes, os trastornos da conducta alimentaria non son só por esta presión social, pola delgadez, polas ideas que temos ao redor da comida, pero sí que é certo que contribúen moito. Non só a precipitalos, senón durante a recuperación. Ti cando te tes que recuperar dun trastorno alimentario, tes que mellorar esa relación coa comida, salir desa visión dicotómica de alimentos bos, malos, que está tan normalizada. Tes que moitas veces recuperar peso ou polo menos deixar de controlar o teu peso e tes que enfrentar a todo este constructo social que temos que o fai realmente difícil, porque non é solo ir contra a enfermidade e ir casi contra o mundo, non? Recuperarse un trastorno alimentario realmente faite moi forte como persoa. máis que un libro é unha especie de tese divertida, non pensan vostedes que é unha cosa tocha, senón que é absolutamente asumible, entendible, chegas a empatizar coa escritora, neste caso con Conchi Fernández. Como te senteches cando recibiches o primeiro libro, líchelo, e, ostras, está aí a miña vida, pero unha vida que estou compartindo con moita xente? Pois foi curioso. Primeiro, gústame o que dis da parte de divertido, porque intentei sí que meter un pouco de comedia para amenizalo, que sexa unha lectura que non só para unha persoa con trastorno da conducta alimentaria, sino que creo que calquera persoa, dado a forma na que nos relacionamos hoxe en día coa comida, vai encontrar aquí moitísimas cousas interesantes. A mí personalmente, digo, hubo momentos que incluso me preocupei, digo, isto está falando de min, estas cousas pásanos máis do que creemos. Sí. Xa digo, recibir o libro, pois fíxome moita ilusión. Nese momento pensei que tiñan razón os que din que un libro é como un fillo, pero despois deime conta de que ese fillo non sintes que nace cando chega para ti o primeiro exemplar, senón que eu sinto que ese fillo nace cada vez que unha persoa me fai unha reseña ou un comentario do libro, ¿no? Esto, que bonito iso. Por exemplo, moitas persoas, incluso sin trastorno da conducta alimentaria, cando leen e me din que están enganchadas lendo, aí a min pónseme unha sonrisa que destas que doen e que 5 minutos despois sigue sorrindo e dis, isto empeza a doer, a ver cando se vai esta sonrisa. Inclúeme entre eses lectores, Conchi, hoxe terán oportunidade en Santiago, na Casa do Libro, a partir das 7 da tarde, de compartir uns minutos con Conchi. 6:30. 6:30? Sí, 6:30. Vayan antes, vayan a 6 por si acaso, incluso xa pode mercar o libro e despois botarlle unha ollada e falar directamente con Conchi Fernández. Conchi, un placer terte no Galicia por diante, é a primeira vez que te teño aquí, esperemos que non sexa a última. Encantada. Un placer. 13:36. Galicia por diante. Todo o que pasa aquí e agora. Levo libros frescos. A Furgoteca, o novo servizo de bibliotecas móviles da Xunta de Galicia, chega a 20 concellos das provincias de Lugo e Ourense. Poderás levar prestados de balde libros, películas, música, xogos, xornais, revistas, acceder a internet, conseguir o carné de socio. Consulta o seu percorrido e horarios en cultura.gal, nos lugares de información habituais do teu concello ou a través das redes sociais. Unha iniciativa do Plan Xeración Cultura da Xunta de Galicia. Con a banca, ti ocupaste da tenda de mobles e nós da cabeceira. Porque calquera que sexa o teu negocio, nós axudámoste a digitalizalo. Así poderás, entre outras cousas, estar a